Almacenes Xesteira en Taboada. Temos todo o que necesitas en material de construcción. Distribuidor da marca Placo, líder mundial en placas de pladur. Exposición de cerámica e mobles de baño. Amplas instalacións nas que toparás todo o que precisas. Levamos xa a casa todo o que precises. Almacenes Xesteira en Taboada. O nome do Camiño de Inverno viaxará polo mundo a través de selos e cuños, postais e sobres de correos. É un novo vehículo para a difusión deste Camiño a Santiago ou Ruta Sur e a súa promoción. A Asociación Camiños a Santiago pola Ribeira Sacra cumpre 15 anos traballando en prol desta ruta e esta presentación no centro do viño do material postal é un fito máis neste Camiño de promoción a imaxe de correr do camiño de inverno que atravesa a Ribeira Sacra, entre outras comarcas de Endobierzo de Ica Santiago, fusiona a icona xacobea da Vieira e o peregrino cun acio que ben representa as zonas vitivinícolas polas que transcorre este roteiro chamado a ser unha potente alternativa á Ruta da Prata ou ao Camiño Francés. Estas imaxes superpóñense ao mapa sobre o que se debuxa a ruta. Aida Menéndez leva 15 anos a fronte do colectivo que comezou a sinalar este camiño histórico e dálo a coñecer dentro e fora da Ribeira Sacra. Supón unha gran difusión eh, por outras partes do mundo, a outro colectivo que é o mundo do coleccionismo dos selos, e estamos moi satisfeitos porque percibimos a demanda que hai xa a través da página web, numerosos contactos de diversos puntos de España de momento. Aquí na oficina de turismo de Monforte tamén hai numerosos contactos que queren adquirir este selo, este, es, este todo traballo postal. E desde a oficina de Correos creo que hai unha serie tamén de cartas que queren que teña xa o mataselos daqui. En fin, eh, penso que vai ter unha gran repercusión eh, este acto, este eh, traballo a través de, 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 de do mundo do, do selo eh, para difundir pois, por outros roteiros do mundo o camiño de inverno. No acto participou a delegada territorial da Xunta en Lugo, así como alcaldes e persoeiros ben sellados a cultura e o turismo nestas comarcas do sur de Lugo. O novo cuño estará disponible na oficina de Correo de Monforte durante esta semana e posteriormente pasará a Central de Madrid. Pero neste acto de apoio ao camiño era obrigado falar do gran objetivo, a oficialización do camiño de inverno como a ruta xacobea, o gran objetivo que nunca parece chegar. Eu eh, recollo as palabras de, da delegada territorial que dixo que está de un momento a outro a sair esa lei de patrimonio cultural donde se vai a recoller eh, esa oficialidade da ruta, a mí non me cabe a menor duda, esta é unha bola de neve que xa non hai que anapare, entón, bueno, cambio de conselleiro, me imagino, bueno, estes trámites de burocráticos, pois eh, pues sempre tardan e, bueno, ya unha asociación lle tarda moito máis, non? Cando leva 15 anos, pois lle tarda moito máis, sinceramente. Pero o importante é a difusión que está alcanzando e todos percibimos desde diferentes pueblos, eh, por as carreteras, por como están pasando peregrinos, non? E iso é o, o verdadeiramente importante, non? Non cabe duda que cando se lle dé a oficialidade, pois vai ter un alcance moito maior. Un selo ten unhas dimensións limitadas, pero non por iso será carente de información e pretende reflectir todo este percorrido. E a mí me gustaba poñer todos os nombres. En principio naceu con todos os nombres de todas as comarcas, pero non se leía ningún eh, o espacio que é. Unha cousa ver unha fotografía na prensa ou ver no ordenador, que che parece que cabe todo, e logo, cando vas a, a, impresión e o ves, non se veía nada. Entón, hubo que optar por eh, poñer o máis singular desta ruta. E cuáles son os lugares máis singulares? Pois son as médulas, que son un patrimonio da humanidade, e a Ribeira Sacra, non? Son dous nombres singulares, dous mm, lugares, dous territorios que teñen moito renombre, valga a palabra, e iso é o que é importante, é pon, non se lo pon Camiño de Inverno, e a partir de aí pois mm, a xente empezará a enterarse que é ese do Camiño de Inverno a Santiago buscará na página web, buscará e chegamos, o que non podemos pretender é nun trozo tan pequeniño meter todos os lugares porque é imposible, non? Así que fora localismos bendices, e o que vendemos é Camiño de Inverno Na representación deste material tamén estiveron representantes de correos a nivel provincial e local, como non socios do colectivo do Camiño de Inverno, que faltaban as estampas de correos que xa utilizaron como temática outros camiños de peregrinación. A idea xurdiu cando a entidade postal se puxo en contacto coa asociación para ofrecer determinados servizos á hostelería emprazada neste tipo de rutas. Aquí foi a propia asociación a que puxo sobre a mesa a proposta do material gráfico, algo que foi moi ben acollido por Correos dende o primeiro momento. O Camiño de Inverno como recurso turístico e oportunidade económica para a Ribira Sacra, arroxou este verán cifras moi optimistas dende as oficinas de turismo de Chantada e Monforte, que viron incrementadas as visitas de peregrinos que optan por esta ruta. A zona do Sabiñao e Chantada é un punto central que conxuga a Ribeira e Montaña dende Belesar ata o Monte Faro que integran parte deste roteiro de peregrinación a Santiago.